Así é como empezan os grandes días. Hoxe é un deles. Tania, Rubén, Pili. Moi boa tarde. Benvidos a todos a primeira volta da gran final de Xuntos Quero Ser Artista. Emocións a flor de pel hoxe neste plató o ver entrar Pili a todos eses concursantes deste xeito o ritmo desa charanga que hoxe nos ameniza, Eu penso que nunca tivemos un plató tan cheo de xente, con tan boa vibra que hai en todos os concursantes, porque teñen moitísimas ganas de amosar o seu talento, pero tamén supoño que eses nervios, compañeiros Rubén, Tania, como teñen que estar eses nervios e nos estamos hoxe que como Ibas a dicir eu, se estamos nos nerviosos tamén, non quero imaginar como estén eles, pero eu solamente les digo unha cousa, que disfruten da tarde, que disfruten a tarde e xa verás como vai salir perfecto, vai salir perfecto. É que temos que lembrar que hoxe son 17 os que se xogan 8 plazas para esa segunda volta da final que viviremos este domingo. Este plató está cheo de xente, pero tamén cheo de boa enerxía. Sí. Está José Costas con nós, que será o noso padriño desta primeira volta da final. Así que, arrancamos? Arrancamos. Veña, empeza Xuntos! Bravísimo José Costas, que hoxe, bueno, casi comezase unha tarde de domingo. Hombre, con alegría. Como Deus manda, con alegría. Grazas, José Costas, que hoxe oímos a ter durante toda esta tarde de domingo en Xuntos coa gran final e ademais cunha misión moi importante hoxe no programa. De seguido descubriremos cale. Bueno, pois xa estamos, Pilieu, como sempre. Feliz domingo de Ramos felices, genial, acompañada. Que é moi emocionante. Claro. Mira, bueno, eu sou un creyente, gracias a Dios, e practico cando poido, non? Hoxe perdime o domingo de Ramos, pero xa mandei as nenas, tranquilos, que para que te xera un olivo bendecido, a la mandei as nenas, e si me encantan, é unha emoción enorme cando ve a borriguita que hoxe que saeu cos olivos e cas palmas para bendecir, chulísimo. As procesións que veñen agora de Xoves Santo, Venres Santo, son impresionantes. Sí, son días onde conmovedor ve estas imaxes, pero eu digo ademais, Manel, sesas como di Pili, creente, practicante ou non, porque ao final é que é cultura, non? Sí, aparte que é cultura. Eu que veño da zona de Ferrol, que a declararon a mellor Semana Santa de España, unha revista aí que hubo unha polémica. A verdad que eu máis ben vou polo... Sí, un minutillo, Manel, sí. Porque creo que na casa está desnotando un son que non ten nada que ver con isto que está falando. Mensaxe tranquilizador, todo controlado. Saltónos, mira, xa está se fixo silencio, saltou alarma, todo controlado. Que ben o explica, Pili, esa responsabilidade, emoción que supón levalos. Eu vivo moito porque meu cuñado é cofrade en Padrón. Vamos sempre ás procesións, a Jueves Santo, Venres Santo, é tan bonito, tan emocionante, sobre todo a do reencontro, cando se xunta o Señor, Carmen, María, sempre. É tan emocionante, e da xente que non creo que, vamos a ver, isto deberíase inculcar desde pequenos, e boa falta nos facía que se inculcaran estas cousas, porque non lle fan mal a nadie, son ben bonitas e podríamos mirar, sobre todo a xuventude, boa falta lle facía ser un pouco máis creyente, pero bueno, vámoslo deixar aí. Pero é tan emocionante, e da xente que non cree que está mirando as procesións ese día, pois como que con respeto, con silencio. Bueno, os cofrades, que aquí temos unha na mesa, non, sí, tamén. Que claro, estos días, como os vives ti, Puri? Era o que decía nun principio de recollemento, pero tiña moita razón ela falando, que é certo, ti podes estar falando cuns e con outros, pero no momento de que te vistes e sales para fora, é un total respeto, seriedade, emoción, tes todos os sentimentos, todos se che unen, e francamente é unha pena que se vaya, que as novas xeracións non veñen, inda que na nosa cofradía do Paso de Ribeira nos vamos intentando meter xente moza sempre. De feito, este ano para o encuentro eso, falín cos da cofradía da Dorna, porque me levo ben, e van a vir eles tamén a colaborar, que é unha forma de involucrarse todo o mundo. De compartir momentos. Bueno, e outra cousa típica de Semana Santa, ai, Pili, todavía estou feliz pola merenda que me preparaste, sonte por sorpresa. Como nos puxemos, que rico estaba todo. Teño que dicir que eu catei pouco, a verdade, porque, en fin, pero... Chus é unha profesional como a copa dun pino, que cousa rica nos artesanal, teño aquí anotado. Mandamos un bico enorme, cando
invitamos de novo, porque Cando está aí a queira, Pascua, Xus, os vente cando ovos. queiras. Sí, eu quero aprender como se fai. Xusto día que non vimos nós, poñedes merenda. Hai merenda. Pero Eu Hai mandei merenda, un pero WhatsApp ayer desde a volveremos. casa. Mandei un WhatsApp desde a casa. Podo Moi dar bonito. fe. É unha casa e merenda. No, E sabes que me estaba contestaron? todo. Son risitas. Pois digo eu que eses doces de Semana Santa que ven entran con un viño galego, ben, verdad? É que se é que unha a mandi- calqueira hora, bueno, se é unha mandi, pois aínda máis. Entre Baila Carmiña de José Costas e esta, si este tarde de domingo, Sí, é domingo, xa sabemos que é domingo. vai como a seda. Que tal vades, bancada nova por aí? Moi ben, moi ben. Bueno, como le va de eso, Jim? Por certo, o gimnasio, facer exercicio, sodes xente... Sí, sí. Bueno, beso que Manel... Cada vez descubro que me gusta máis, cada vez disfruto máis de facer Existe, exercicio, de moverme. Ese vos dixera que mirade a nova que saiu esta semana, A que ver. podería haber unha pastilla sustitutiva do exercicio físico, Ai, que a manden para probar, mellor, non? Que a manden directamente. pero vos dicíades que era decente de facer sí, exercicio. pero- A mí parece unha idea fantástica se algún día quedo sen a capacidade de moverme plenamente, que hai moita xente que necesita. amiga. Imagino que sustitutivos hai xente que tenga unha mobilidade reducida, ten que ser a leche. Ah, Pero a pues min disfrutar do que ven sendo facer exercicio é unha cousa que estou a descubrir dende que non o relaciono estritamente con estar buenísima, que me encanta. ¡Anda! ¡Xa faltaba! Como estás, Garabanciña? Pois divina da morte, como podedes ver. Evidente que entendo que a túa interrupción terá que ver con que este tema queres dicir A algo, ver, ¿no? primeiro veño porque tendes unha festaza montada aquí co gran final que nadie me invitou, pero bueno, xa veño eu sola. Pero é que ti estás invitada sempre, Garabanciña. Xa. Ai, que guapa está Y Garabanciña sempre. por Non tengo outro traxe. No, xe puxen un pouco de laca no pelo, por eso me vedes máis guapa. Sí, estás ideal, sí. Pero por outro lado veño a contarvos que eu fai anos que tomo esa pastilla. Que me De aí este tipín. Así Mirade, que- por favor. Así que daches, Pero Manel, Así quedou. atende este tipín, Manel. Que toma a pastilla. Toma la pastilla. É que como é cando queres facer medio maratón, media pastilla. E maratón Claro, completo, pastilla completa. No, é unha diaria para a dosis diaria de exercicio que hai que facer, que a ti viñeche moi ben, por certo. Bueno, eu non che digo que teño que tomar todos os días. Manel! Bueno, deixamos o tema. Que, por certo, Garabanciña, que tal o domingo de Ramos? Pois mira, fun pola mañán á misa ca Palma. Bueno. E moi ben. E con quen fuches? Bueno, Contanos Rocino, un no queiras poquiño. saber todo tamén. Pois o menos sei, é que un día para levar a netiños, es que non nos contas nada da tua vida, Garabanciña. Porque non che interesa, marcho que teño moito que facer hoxe. Bueno, de verdad, Veña. como esta muller, adiós, veño un aplauso Adiós. para nosa Garabanciña. Sempre nos deixa comer los beitos. Estábamos partindo de risa aquí, porque, bueno, a opinión da rúa queda claro, pero de verdad, ese plátano correndo. Quero dende aquí mandar un biquiño a Antón e a Dani, os nosos editores de vídeo, que teñen unha imaginación desbordante. Iso é así. Claro, o plátano é a froita que hai que tomar despois de facer exercicio, Como non? antes, non? Por o potasio. Antes ou despois? Bueno, Non notase sei. que fago E durante. muitísimo exercicio. Manel, que un home de durante. gimnasio antes ou despois o plátano. E durante tamén. E durante Claro que tamén. Nadal, non? Cando estaba aí nas claro. competicións, estaba Durante sempre que me aí. dedico moito a andar, o levo sempre na mochila cando vou a andar, sempre levo os meus plátanos, Pero vas a andar, de verdad. Bueno, ahora fai un ano que non ando nada. Bueno, pero a Garabanciña te la no bote igual, xa te Ai, digo, sí, sí. Manel. Non sabe que desnudo Bueno, pierdo por mucho, certo, pero... que dice no bote, bueno, tema amor, esta semana Shakira lanzou o seu último tema, que se chama así precisamente. Con lo vivido, por favor, déjame hablar, no me interrumpas, te lo pido, lo que nos pasó, ya pasó y no tuvo sentido, si estuviste confundido, ahora yo me siento igual. La última, chamas, esta canción, porque, como o seu propio nome indica, é a última canción deste álbume, pois, bueno, onde a muller pois se desfogou, despois desa ruptura con Gerard Piqué, o que, por certo, esta semana preguntábanlle, claro, con motivo da promoción deste tema e deste álbume, esa muller non quere nin nomealo, non? Que eso tamén é moi típico. Notase. Cando te, Sí, bueno, o bueno. nome, Estás aquí o falando nome, del, chica. o nome, de feito, comparábao, bueno, pois co malvado de Harry Potter, con Voldemort. Digamos que sí, efectivamente, está no vendo na imaxe. Bueno,
A ver, este despecho de Shakira, que o certo que relanzou a súa carreira musical, que os parece? Catártico, estrategia de marketing? A mí é que me aburre. A mí abúrreme de tal maneira, bueno, teño que reconocer que non me gusta, ela non me gusta, pero ainda así, xa está, nena, xa está. Foi inteligente tamén. Mi madrilla. Sobáronlle... Hombre, está amasando unha fortuna ahora con todo este Bueno, as mulleres non choran, as mulleres facturan. Que foi o gran hitazo deste último álbum, esa sesión con Bizarrap, onde non se deixou nada no tinteiro. E hoxe non temos aquí a Shakira, muller, pois chamámola tal, non pudo vir, pero temos algo mellor, porque temos preparada xa no escenario a gran Rocío Padín. Para que queremos a Shakira e a Bizarrap tendo a Rocío Padín e a Rubén de Umaró? Para mí, eu teño claro. Que acabamos de ver. Pois outra fantasía aquí en Xuntos, anonadados totalmente estamos. unha fantasía. Bueno, como agora que... Juntos quiero ser artista, juntos o protagonista. Con peles farrapos, con grandes trapos, desde la solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos sé lo más hermoso. Firma talonario sobre este escenario, pisa a diario, alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme, quiero ser artista. ¡Imos-aló! Bueno, esta sintonía a mí sempre me pon a pel de pita hoxe máis, porque os aquí cheira a final, a un gran día, hoxe aquí en Xuntos en directo cando son, van a ser as 4:20 da tarde. Neste punto arranca a primeira volta da gran final da segunda tempada. Ímolo saber, temos preparadísimos xa os 17 concursantes que hoxe van a optar a ser un dos 8 que pasen a esta segunda volta o próximo domingo. Todo está en mans, como sempre, pido un forte aplauso. Pili Pampín, Rubén e Tani, o noso xurado. Hola, Mariño. Que tal estades? Porque aí estamos vendo esa imaxe dos concursantes. Entendo que un día onde os nervios están sempre a flor de pel, non? Home, imagínate como deben estar eles, imagínate como estamos nós tamén. Que responsabilidade temos hoxe, Tania e Rubén e máis eu. Sí, sobre todo porque esta tempada vimos uns números increíbles, o talento subiu de xeito exponencial cada semana, non foi doado, e hoxe tampouco o vai a ser. Voulles explicar na casa como se vai desenvolver a mecánica deste domingo, deste día tan importante aquí en Xuntos. Esta primeira volta da final vamos a disputar con esa competición que van a ter os concursantes, os que imos agrupar en 4 grupos. 4 grupos terán distintos concursantes que dirán vostedes como vades escoller os integrantes destos grupos. Pois ben, estades vendo aquí estas bolas que teño aquí ao meu lado. O azar vai ser o que decida a composición destos grupos nos que imos a condensar a estos concursantes. 3 grupos de 4, un grupo de 5, posto que son 17 concursantes, un número impar. Para formar estos grupos, de xeito que non quede ningunha dúbida da súa imparcialidade na composición, os nomes de todos os concursantes están nestas bolas azuis que están vendo. E dicíalles ao principio do programa que José Costas iba a xogar hoxe un papel moi importante, porque el vai ser a man inocente que vaya sacando unha bola, outra bola, ata que compoñamos cada un dos grupos desta final. Que vos parece a mecánica, xurado? Estupenda. Genial. Moi clara. Ben, porque así non hai ningunha dúbida. Claro. En plan, puxérome nun grupo difícil, non? A sorte a que sorte decide. Todo aleatorio. Todo aleatorio, de feito, nós non, é que non temos ni idea, Ni idea. claro, a ver... Nós tampouco sabemos quen vai empezar, todo está aí nas bolas. De feito, os concursantes están se enterando tamén agora en directo desta circunstancia. Así que, pois, non queda máis que pedirlle a José Costas que pase e que o azar decida. Un aplauso!
responsabilidade. Moita responsabilidade, a ver que pasa, non? Porque imaginas os concursantes dicindo, ai, a ver, con quen me toca no grupo, quen sae primeiro. Estos son días de nervios. Bueno, comezamos co primeiro grupo, pareceche, José? Claro, o que pasa que aquí non hai trampa ni cartón. Nada, mira, aquí temos as bolas. Isto é como cando fan os partidos da... Isto é como un sorteo da Champions. Igual. Igualiños, Partido da igualiños. Champions. Vamos alá. Veña, que están agardando, José, os concursantes. Miguel Álvarez, o primeiro concursante que vaya pasando. Continuamos, José, coa segunda bola para terminar de compoñer este primeiro grupo. Miguel, ese rapaz que nos sorprendeu coa súa máxia batería. María Borja será a seguinte concursante. Lembro que o obxectivo é formar o primeiro grupo. Deste primeiro grupo vai sair o primeiro finalista. Queda moita tarde todavía. A ver, José. Ai, Joel Santos. Joel Santos. Aí ven, madre mía, estou alucinando co nivelazo que ten este primeiro grupo. Benvido, Joel. Ai, Bueno, compañeiros, quédanos un concursante para terminar de formar este grupo, ¿no? Ese concursante é Champions League. Con que nos toca no sorteo, José? Chalo Venegas, o home que onte tivemos no rescate e que, por certo, foi o noso público de plató o que decidiu que hoxe Chalo tiña que formar parte desta final. O noso cantante de rancheiras. Benvido, Chalo. Vai a primeiro grupo. José, moitas grazas por exercer de man inocente. Bésote na seguinte tanda. E volverá a cantarnos. Un aplauso para José. Bueno, Pili Pampín, Rubén, Tania, temos xa o noso primeiro grupo da tarde formado. Vaya primeiro grupo, Que maneiriña de empezar, Variadiño, temos de todo. Cantantes, baile, músicos... Variadiño, gústame. Temos un primeiro grupo con moita enerxía, moi variado. Potente. Creo que ilustra moi ben como foi esta segunda tempada en cuanto a variedade de estilos, non? Totalmente, moita. Sí. Bueno, eu teño unha dúbida, Pili, porque se aquí o azar está a decidir a composición dos grupos, non? No que se van a batir os concursantes. Vasme a permitir, Rocío, que eu cambie por unha sencilla razón. Ou a orden de participar. Claro, iba a dicir que como íbamos a facer a orde de actuación. O máis complicado para montar o escenario é o noso amigo Miguel, que é o primeiro que sacou a bolas coa batería, pero vamos a deixar un pouco máis para diante, porque sabes que o montaje leva un pouquiño, e vamos a empezar con María. Que che parece? Pois pareceme perfecto. Pois imos dar un forte aplauso a María. Vente aquí conmigo a charlar un pouquiño, María. E os demais concursantes vou vos pedir que agardedes a vosa quenda no backstage e rebalsades un pouquiño antes da vosa actuación. Bueno, María, ai, Dios mío, esperabaste ser a primeira concursante da tarde? Pois eu non sabía, eu non sabía. Como te encontras, María? Pois moi ben. Sí? Tiñas ganas de que chegase este momento xa? Sí. E que nos tenes preparado hoxe, a ver? Pois voy a cantar de Sueños Rotos de la Quinta Estación. Vale. Pois que empece xa. Un temazo para arrancar, María. Abre fogo esta tarde, 4:26. Arranca a primeira volta da final. Un aplauso, María. Dejé el orgullo atrás por un instante. Me preparaste el sol una vez más. Si no te supe amar, no fue por ti. No creo en
un montón de sueños rotos. Volver a verte otra vez, volver a verte otra vez, con un montón de sueños rotos. Madre mía, vaya xeito, filliña, de comezar unha final, Primeira das 4 finalistas, Pili, que? María, que suella eres. Ui, eu estaba temblando hoxe, de verdad. Notábate rara todo o tema. Salváchelas ao final, eses agudos. Noteite rara, non sei por qué. Encantoume moitísimo, moitísimo máis o que nos fixeches da outra vez. Non sei, estabas máis nerviosa, que che pasou? É a canción máis segura, quizás a que trouxeche a primeira vez. Foi impresión miña, Ai, Dios mío, como Eu estás creo jurando? que pudo ser que hoxe viñera máis confiada e a vimos máis tranquila. Creo que os nervios teñen ese punto de que a fan máis viva no escenario. Igual foi a primeira fase que estaba máis nerviosa e daba sabidilla. Pero hoxe eu a vin máis segura, por exemplo. Tania? Sí, eu teño un pouco tamén que iba un pouco a canción e non sorprendéchesme no final, non me esperaba eses agudos e sorprendéchesme para ben, así que enhoraboa. Bueno, xurados, claro, si sente, estamos ás portas da final. María foi a primeira dos 4 finalistas a que llevou pedir que vaya correndo backstage. Un forte aplauso e moita sorte. Aquí preparado o noso seguinte concursante, Joel Santos, benvido. Santiagués, danza urbana, encanta a variedade coa que arrancamos, xurado. Bueno, en realidad son de Cangas do Morrazo. Ai, vale, moi ben, precisamos. Pois pero mira, aquí estou tiñamos agora a mesmo vivindo en Compostela, Santiago, sí, pero sí. hai orgullo cangués, claro que sí, Morrazo. deixando clarísimo na final, claro que sí. Traesnos danza urbana hoxe tamén? Sí, Perfecto. imos a bailar un poquinho de danza urbana, tamén así un estilo un pouco máis mesturado, un pouco sensible. Bueno, unha cousa moi linda. Perfecto. Bueno, deixounos abraiados nesa fase previa, así que agardamos moitísimo da túa actuación. Un aplauso moi forte, sorte. Podemos falarnos pel con pel. Dime si te faz a recaer. Dime como podemos facer. Se xa non me tiras o me fer. Se te vexo como fa tremer. Dime como podemos facer. Dime se te paso a recoller. Cando chegue tiroche un día. Podemos falarnos pel con pel. Dime si te faz a recaer. Penso que non creo nos momentos dos que son sen remordementos. Penso que non hai xa pasatempos dos que poder esquecer os 3 preciosos peitos. Non, todo o que che conto é mentira. Non, nunca superei esta caída. Non, tremenda hostia parte en toda a crisma. O meu cerebro anda todavía en fuxida. Non atopo este remoto, sinto que me prende moto. Dime tranqui, estás moi tolo, tes que manexar o modo co que falas. O teu tono fai me disentir de todas as túas trolas, todo o que che conto. Dime como podemos facer. Se xa non me tiras a merced. Se te vexo comezo a tremer. Dime como podemos facer. Dime si te paso a recoller. Cando chegue tiro un DM. Podemos falarnos pel con pel. Dime si te faz a recaer. Dime si te faz a recaer. Dime si te faz a recaer. Wow, Joel. Wow.
a outra gran actuación, non sei como a vistes, xurado. Maravilloso. Es que tamén hoxe que en o temos difícil somos o xurado, porque valorar e dar unha valoración a tanto talento xunto, vamos, decir cousas, vamos, que sodes todos maravillosos e destacar de Joel, sobre todo o bo rollo que transmite no baile. Eres mestra, ademais, habías contado, Sí, ¿no? sí, sí. Vamos, Con clases de baile, sí. As túas clases teñen que ser unha maravilla. Os teus alumnos ten que estar coa sonrisa na cara todo o día contigo, Sí, pasámoslo moi ben. Son todas unhas rapazas geniales. Implícanse moitísimo. Iso é algo maravilloso. Pois é normal, porque con un profe como ti sempre é fácil traballar, imagino. Moitas felicidades, Joel. Gracias. Pois isto é pisar forte, Joel. Un forte aplauso, sorte nesta final. Aquí seguimos nesta primeira volta da gran final. Continuamos recibindo os escollidos, como escoitábamos nese vídeo. Estamos xa con Miguel, o noso terceiro finalista da tarde, xurado. Xa temos montada aquí a súa batería. Como estamos, Miguel? A tope, bueno, hoxe a saco. O soplato, vamos, o se vai tremer. Moi ben. Hoxe ve máis positivo. Hoxe xa está máis falador, ves a romper ca batería Xa, hoxe, son non? 3 días que veño. 3 veces, claro, pois vamos a verte, non? Que teño moitas ganas de escoitar. Que se note esa enerxía. Un aplauso moi forte. Creo que vai a saltar a alarma antiincendios outra vez. Vaya enerxía, levántate, Miguel. Bueno, que? Hoxe viña seguro, No, viña. Non fallou nota. É que eu xa cando dixo, hoxe veño por todas, nos que mi má, os outros días, xa veo que case reventa a batería, hoxe reventa platillo, reventa todo. Que enerxía. Que cansado. Gracias, Agustiño. Agustín. Rubén, que? Pues creo que o instrumento perfecto. No sé no sabía si estabas nervioso o no, pero coa forza que lle estabas a dar aí, soltas o estrés, a vergoña e todo. Menuda descarga, menuda pegada que tes, chaval. Moitas gracias. Parabéns pola seguridade que traías hoxe, Moi Miguel. ben. Moito rollazo, moita sorte na final. Un aplauso. Estou con Chalo, o home que onte non esperaba seguro estar aquí, pero o público quiso que así estivera. Un aplauso moi forte. ¿Qué tal está, Chalo? Bien, con el ánimo, con las ganas de seguir luchando con la cantada mexicana que tanto nos llega al alma y que a vosotros también les llega al corazón. Bueno, onte que meteuse as mulleres do público no peto. Es que o público de Xuntos ten un gustazo. Elas quixeron que estivera hoxe aquí. É que aquí temos debilidade polas rancheiras, hai que decilo, e xa viches ao público ayer. Sí. Tirou por Chalo e estás na final, Chalo, casi na final. Dios quiera. Pois nada, moita sorte e a brillaros outra vez. Un aplauso moi forte para Chalo. Ese lunar que tienes, cielito lindo, junto a la boca,
no te lo des a nadie, cielito lindo que a mí me toca. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. ¡Óyale bonito! Hecha para México lindo, bonito, sí señor, y España. A Miguel con cariño, y toda la gente bonita en México, y todos los amigos españoles, con mucho cariño. ¡Óyale! De domingo a domingo, cielito lindo, os vengo a ver. ¿Cuándo será domingo, cielito lindo, para volver? Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. ¡El Señor! Muchas gracias. Ay, a mí encántame cómo disfruta Chalo no escenario, Pili. É que Chalo pensa que está actuando para o público de verdad nun sitio, está dirigíndose a todo o mundo, me encanta, Chalo. Me encanto. Está nun programa de televisión, pero é a súa bola. O público para lá, para aquí, para aquí. Ben. Quedose o plató pequeno, Sí, quedose o a plató verdad que pequeno. sí. No, a verdade é que é un gusto escoitarte, Chalo, de verdade. Tes unha voz increíble e moita elegancia, é un gustazo, de verdade. Orgullo mío, el placer. Rubén Quiño de México aquí na terriña sempre ben. Claro. Pois amigo que ocupe todo o espacio do escenario, encántame, porque lle distes o que quería o público daqui do plató, o público da casa. Realización non sei como estará levando a cousa, pero moi ben, Chalo. Chalo de novo triunfando aquí no plató de Xuntos. Formaba parte deste primeiro grupo de 4 concursantes. Xa os vimos a todos. Vou a pedirche, Chalo, que te quedes aquí e invito a pasar a este plató de Xuntos a Miguel, a María Borja e a Joel Santos. Benvidos os 4. Colocadevos por aí, porque lembro a todos os espectadores que están na casa que deste primeiro grupo solamente pode quedar un con opcións para continuar na final de Xuntos Quero Ser Artista. Os demais quedarán fora da final. Quen sobrevive deste primeiro grupo? Xurado, están aí intercambiando impresións e que complicado. Tivemos 4 pedazos de actuacións e que eu miro vos e que eu de verdad, bueno, eu menos mal que eu nin teño nin voz nin voto aquí, porque que sería para min dificilísimo escoller. É que estábamos comentando que para nós hoxe tamén é moi difícil, pero ti non viches aí que estreliñas máis bonitas teño aí, non, Rocío? Sí. Pois eu vou me levantar e vou a poñerlla ao primeiro concursante que vai a pasar. O sea, o que lle coloque esa estrela será o concursante que pase a segunda ronda da final. Os demais, lembro, que verán aquí finalizado o seu periplo neste concurso. Pili Pampín, que se achega aos nosos concursantes. Máxima tensión, imos camiño ás 5 da tarde. Vimos aí a Miguel coa súa batería, Joel, baile urbano, María, que nos cantou pola quinta estación, Chalo, o home que tivemos onte no rescate e que o público quixo que estivese hoxe con nos na final. Pili Pampín colocará a estrela. Veña, xa son moitos que están todos dos nervios. Va. O que pase. ¡Miguel! ¡Buah! Noraboa, Miguel. Grazas. Noraboa, Miguel, que pasa a seguinte fase. Estás contento? Home,
Bastante. Madre mía, próxima vez revéntanos ao plató, esa viña con enerxía. Miguel, saca este pelo de aquí que non che vexo o ollo. Ai, se vives na miña casa, miña abuela cortaba Teño que cortar o pelo, non teño tempo. Bueno, xa temos o noso primeiro finalista, Miguel, pero esto segue. Grazas por viros demais. Noraboa. Continuamos nesta final. Ide ao backstage porque cando vamos camiño ás 5 da tarde, pois de que hora agora mesmo, pois de volver a chamar o noso padriño de luxo, a verdade, as cousas como son, nada máis e nada menos que José Costas, que será a man inocente que configure cal é o segundo grupo. Volveremos a facer exactamente o mesmo. Dese segundo grupo, Pili colocará a estrela o concursante que siga na seguinte ronda. Que entre José Costas. Bueno, que tal estás, José? Vaya grupo formache, fillo. Hai que formarse. Moito ¿no? nivel, Sí, sí. Estáche gustando esta final? Estáme encantando esta final, digoche por qué, porque hai un nivelazo aquí. Non un nivel, porque o nivel é así, pero un nivelazo é moito máis alto. Nivelazo, Pili, menuda emoción aí coa estreliña. É complicado, José, estar hoxe aquí, Foi complicado, Eu penso que non difícil, dificilísimo. Moito, pero veña, que os concursantes están agardando aí a súa quenda e non sabemos outra vez esas cariñas mentres José remexe esas bolas para chamar o próximo concursante. Lucas Rivas. Imos co seguinte, José. Lucas, que ven con ese sorriso fermoso directo a este escenario. Vamos a ver. Seguinte nome. Grupo. Grupo Tautiare. Bueno. Danzas do outro lado do mundo. Magnífico. Sigue la ronda. A ver, quedannos dous concursantes. A ver. Vamos a ver. Despaciño, José, que o vexamos ben na casa. Mentres Tautiare chega. Soalleiras de Dorrón. Música tradicional, danzas do Índico. Non falta de nada neste segundo grupo. Bueno, vamos queda con unha última bola, José. Última oportunidade. Que ingrediente nos queda neste primeiro grupo? Unha tarde que a mí me encanta porque nada está escrito hoxe en xuntos en directo. Riguroso directo. Rigurosísimo directo. O xurado enterándose en directo. Vamos a ver. Adriana Piñeiro. Bueno. Magnífica cantautora que ven a completar este grupo 5 estrellas. Grazas, José. Bueno, enseguida gracias. te escoitamos cantar. Ahí va. Un aplauso para José Costas. Madre mía, benvidos a todos. Imos, se vos parece, non xurados, seguindo orden escrupuloso. Sí, ahora sí. No que José sacou esas bolas, así que o primeiro concursante é, corresídeme, compañeiros, Lucas Rivas. Un aplauso, os demais. Esperades, se vos parece, a vosa quenda no backstage. Bueno, Lucas, que tal? Moi ben, con ganas. Este procedimento que vos parece os concursantes dai un pouquiño de nervios non saber a quen vos enfrentades, claro. Un pouco dai. Estábamos aí un pouco tranquilos, pero... Xa estás aquí. Bueno, hoxe, con que nos vas a sorprender? Vou cantar un tema de Billie Eilish, What Was I Made For. Bueno, me encanta porque hoxe vexo che reír, me risueño, falador, non como a primeira vez que viñas moi acongojado, moi retraído. Gústame esa actitude. Deseando escoitarte, verdad, chicos? Claro, estamos deseando, Lucas. Pois toda a sorte do mundo e iluminar este escenario coa túa voz. Un aplauso. I used to float, now I just fall down.
what I was made for. What was I made for? When did it end? All the enjoyment, I'm sad again. Don't tell my boyfriend he's not what he's made for. What was I made for? 'Cause I don't know how to feel, but I wanna try. I don't know how to feel, but someday I'll mind. Someday I'll mind. Gracias. Moitas grazas. Buah. Qué emocionante ver a Lucas Ose, ¿eh? Pois a verdade... Wow, que Lembro melloría, cando lle Lucas. decíades, verdad, Pili? Abre os ollos, Abre os mira o ollos, mira a público. cámara, viñas moi nervioso a primeira vez, a segunda vez viñas máis tranquilo, máis relajado, fixéchelo moitísimo mellor. Pero que hoxe é outra persoa. Chicos, fala de algo, porque eu... Lucas, que é outra xa do persoa. sábado o domingo, cando veo concursar, foi un cambio abismal e claro, ahora tú veches todos estos días para prepararte, estuveches te formando? Sí. Nótase, Lucas, nótase moitísimo, de verdade. Fixéchelo super bonito. Moitas gracias. Moi bonito. Vouche dar un consello, solo un solo. Estás cantando en televisión, mira as cámaras e disfruta a canción. Non mires para o xurado cando cantas. Porque o faz precioso. Non busques a nosa aprobación, que estás genial. Estás divino, Lucas, noraboa de corazón. Un aplauso moi forte. Que xa estemos colocadas e que unha maravilla ver a Tautiare, por favor. Vides Ose, estupendísimas de novo. Estades nerviosas? Sí, ¿eh? Non o negan, eh? Hola, que tal? Mira, pequeniña. Elas están en activo. Ti sabes que a elas non lle podes falar antes porque xa están Están preparadísimas e concentradas, colocadísimas. así que non imos a despistalas, que hai moito en xogo. Tautiare quere tamén a estrela que lle vai a por Pili Pampiga, un dos finalistas. Un aplauso moi forte para elas. xa pasou. Bueno, ven, se afloran as sorrisas. Son espectaculares. Me encantan.
Me encantan. Veñen sempre de punta en blanco, coidando ata o último detalle, peinadas igual. Estades preciosas, chicas, pero que, aparte diso, facedes un espectáculo en rima do escenario increíble, super sincronizadas, sonreíntes todo o tempo e moi concentradas, Que de che verdade. pasa, pequeniña, hoxe, que está toda seria? Que che pasou? Nada. Por que estás tan seria hoxe? Estás nerviosa? Un pouco. Apeteceche chegar á final? Sí. Ai. Ves a por todas, vides a por todas? Sí. Esa é a actitude, esa é a actitude. Pois nada, rapazas, que un placer vervos no escenario. Moita sorte hoxe nesta final. Para atrases fermosos, mirades a quen me acompaña no escenario. Soalleiras, benvidos. Pasamos do índico a música tradicional, así este concurso. Como estades? Ben. Ben, nervios? Un pouco. Un pouquiño? Sí. Bueno, normal, a presión da final. Beso vos estupendos, así que... ¿Qué vos parece? Non de mirar para aquí mentre non Claro, actuades, é que digo, están Que tal? xa tan en formación, Como Pili. estades? A que se agarraban as mans, estades separadas hoxe. Que pasou? Enfadástes-vos? Ai, non. Estades ben, non? Sí, porque sempre estaban as dúas que tiñas controladas, Sempre amarradillas da man aí esperando o veredicto. Vides con ganas hoxe, chicos? Sí? Pois moita guapísimos, sorte. Moita sorte. Moi Venga. guapos. Beso, moita concentración, o sea, aquí no escenario non é para menos. Un aplauso moi forte e a disfrutalo. Parecen novos. Bravo, Saturuso, para rematar a actuación. Bueno, ahora sí creo que pode romper filas xa rapaces, xa está, xa rematou. Agora ten que valorar o xurado. Bueno, como vistes? Como estades, chicos? Ben, despois de actuar? Sí, poñede vos aí, que senón non se vos ve aí. Xa está, xa relaxados. Por eso tío romper Xa filas. pasou, xa pasou. Xa está. Como vos sentistes? Moi ben, saiu ben. Eu penso que moi Sí, ben. non? Eu penso que Claro. moi ben, traídelo moi ben ensayado, moi ben preparado. O baile estuvo perfecto, tocastes de maravilla. E además creo que non me equivoco, pero esta vez engadístedes baile, non? Que as outras veces non bailabades e agradecese moitísimo porque temos boas pandereteiras, unha boa danza e unha boa actuación para esta final, a que si, Pili? Eu estou fijando da amarillo que ten uns... Mira que nervios. Está comendo as uñas. Tania, ti como biches? A min encantoume. Aparte de que están guapísimos, fixeron unha actuación moi bonita. Podedes estar orgullosos, chicos, pase o que pase, porque fixéstelo genial. Moi ben, vale? moi ben. Sí, de verdade, Noraboa, porque numerazo, moita sorte nesta final. Correda e o backstage. Estamos xa
ca derradeira concursante deste segundo grupo, ourensá, cantautora, Adriana, benvida. Ai. Viñas de Ourense. Viñas de Ourense. Que tal? Ben, A moi experiencia ben. da outra vez? Moi ben. Que nos vas a cantar hoxe? Veño a cantar Procuro olvidarte. Oh, de Manuel Alejandro. Que preciosidade. Qué bonita. A cantar e a tocar, que hai que Sí. lembrar que tamén toca a Sí. guitarra de unha forma. E además que ten unha voz preciosa, Adriana ten un timbre de voz e unha dozura cantando que, vamos, tú segurísima que che vai ser genial, pero queremos escoitarte. Como te Menudo sintes segundo hoxe? grupo, Máis nerviosa, menos? Non, ben. Sí? Sí. Gustaríame dedicalle aos meus avós, que están seguro que vendo a tele. Claro. Guai, un bico grande para esos avós, orgullosísimos da neta, seguro, desesando escoitarte. Como se chaman? Lorenzo, Mari e Rosa. Bueno, pois para eles, con todo cariño, tedes unha neta fantástica. Para vos esta actuación, un aplauso. Procuro olvidarte, siguiendo la ruta de un pájaro herido. Procuro alejarme de aquellos lugares donde nos quisimos. Me enredo en amores, sin ganas ni fuerzas por ver si te olvido. Y llega la noche y de nuevo comprendo que te necesito. Lo que haría porque estuvieras tú, porque siguieras tú conmigo. Lo que haría por no sentirme así, por no vivir así, perdida. Procuro olvidarte, siguiendo la ruta de un pájaro herido. Procuro alejarme de aquellos lugares donde nos quisimos. Me enredo en amores, sin ganas ni fuerzas por ver si te olvido. Y llega la noche y de nuevo comprendo que te necesito. Lo que haría porque estuvieras tú, porque siguieras tú conmigo. Lo que haría por no sentirme así, por no vivir así, perdida. Qué bonito. Qué bonito, Adriana. Pili. Wow, que dulzura. Xa yo dixemos da outra vez que tiña o dulzura especial cantando. Quizá me faltou un pelín de que esta canción, como estou acostumbrada a oíla con garra, a Rocío Jurado en paz descanse, teño escoitada, a Manuel Alejandro, Isabel Pantoja, poñenlle no estribillo un pelín máis de garra, encontreina un pouco lineal, pero é miña opinión, é miña opinión. Sigo pensando que tes unha voz divina, preciosa, como cantautora, eu vexoche un futuro maravilloso. E que opinen os meus compañeros, é a miña humilde opinión. Tania. É que ten moita personalidade, sí, tes moita personalidade o cantar. Estou segura que nun futuro estaremos véndote actuar, escoitando as túas propias cancións e disfrutando moito do teu talento, Adriana, noraboa. Non me sabe, pero como se chama a esta canaria, cantautora? Rosana. Rosana. Sí, Es que é verdade. vexo unha copia de Rosana. É verdade. Sí, de verdad que sí. Oxalá que seas a nova Rosana pero de Ourense. De Ourense. Carisma, personalidade, dulzura, eres unha maravilla. Moita sorte, un aplauso para Adriana. Nos aquí, bueno, pois xa vimos a todos os concursantes do segundo grupo que están aquí agardando xa a valoración. É que tivemos de novo variedade absoluta, Pili. Podo decir que eu pasaba os 4 agora. É que me encantastes os 4, crédeme. Pero digo unha cousa,
Ese que traes aí non sae unha actuación. Quen é? Preséntanoslo. Quen é? ¿Sia? Siempre lo llevamos en... Como amuleto? Sí. E como se chama? Momi. Momi. Eu xa me parecía porque eu non o vin. Eu vin a 3, non vin a 4. Estaba esperando detrás. Estaba esperando detrás. Pois a ver se lles da sorte aquí a Tautiare, que a verdad que o fixeron fenomenal. Pois pero... é que nos encantaste los 4. Claro, Estábamos é que... comentando aquí e foi moi complicado. Pero a ver que pasa. Ahora voulle ceder o testigo a Tania, a miña compañeira Tania Beiras. Madre mía, qué papelón, Rubén, ti qué como papelón. dices, mentres vemos que Tania se Pois encamina é aquí precisamente o coa que Estrela. dicía Pili. Creo que un dos grupos que foi máis difícil de tomar a decisión, porque tanto tradicional como baile, danza polinesia, canto e unha cantautora, difícil, moi difícil. Os 4 moi bons. Pero Qué que bueno, que non se complicado. poñan nerviosos porque ainda hai outra volta. Claro. Lembro que no primeiro grupo pasastes a Miguel, ese rapaz da batería. E Tania, vexote dubitativa, Que non é doado isto, non é doado, eu non sei que vai a pasar, pase o que pase. A de todos Rosa son non pasa, boísimos. a de Rosa non pasa. Non Pois vai estaba poñerlle xa estrella de Rosa. estaba poñéndolle casi a ela. Se iba Tania aí a poñerlle esta. Qué nervios, Non sei. está Tania mirando a Pili tamén. Bueno, que vos parece? Vou vos propor unha cousiña. 5:22 minutos da tarde. Que vos parece? Vanme matar eles. Ímonos a publicidade. Nada, un anaquiño. Estánme mirando así con un pouco de mala cara. Nada, vai ser moi rápido, un pouquiño de publi e a volta. Tania coloca a Estrela o seguinte finalista. Saben a nosa Tania Beiras con esa estrela na man. Están vendo a cariña de Lucas, un dos nosos concursantes deste segundo grupo de finalistas onde tivemos pois a Tautiare, danzas do outro lado do mundo, soalleiras, ese grupo de música tradicional. Tivemos tamén a nosa cantautora ourensá Adriana Piñeiro, pero deles xa saben que só un terá a estrela que Tania como membro do xurado lle colocará e coa que seguirán tendo opcións nesta final. Tania, chegou o momento de que lle coloquemos a estrela a un destes concursantes. Vamos alá, entón, chicos. Noraboa por todas as actuacións. Pero vai para... Pradeli, ese talismán do grupo Tautiare. ¡Qué alegría teñen estas nenas! Vide aquí, por favor, dándolle biquiños. Bueno, deuvo sorte. Sí. ¿Qué tal? Moi emocionadas. Estades aí, esperaba de vos ser as escollidas? Pois non, a verdad. Ai, había moito nivel. Sí, moito. Contentas? Sí. Ahora me oye vergonza todo de golpe. O amuleto deu sorte ao final, Sempre dá sorte, efectivo, sempre. Qué difícil, Pili, que decantou esta decisión? Porque este era un grupo complicado, É moi complicado. Que fixo que ao final escollerades a Tautiare? Pois sobre todo, Pili, eu creo que tamén a dificultade de unir tantas idades diferentes e que as tres funcionen por igual e levar a cabo adiante o número con esta diferencia de idades parecíame unha dificultade que nos outros grupos, por exemplo, no meu caso aportou para votar a Tautiare. Pois nada, aquí levan esa estrela no peito do talismán deste grupo. Noraboa a todos por chegar ata aquí. Correda e o backstage. Tautiare, segundos concursantes en pasar a final. Baila María Pili, bailamos todos Baila con José todo, Costas, ¿no? ¿verdad? María Claro que sube sí. y María baja. ¿verdad? María... Pili sube y Pili baja. Baja, sí.
Que ritmo Moi ben, ten José. ese José. Este ano vamos a coincidir, así que cuidado. Ai, pois a ver. Cuidado que vai a pasar, Ai. Pode ser unha como a Champions igual. Totalmente. Das potencias se unen. Sí, totalmente. Bueno. Dúas galaxias en colisión. Sí, somos como unha bomba nuclear. Buah, pero total, ademais. Ai, querido José, que xa está preparado neste sorteo da Champions. Imos a lembrar aos espectadores, por se alguén acaba de conectar e nos ve aquí os dous, e di que fan con esas bolas. Bueno, estamos configurando os grupos onde se están a batir os concursantes de xeito aleatorio. Os seus nomes están nesta urna, eles están aí agardando, xa os ven. Imos a ir co terceiro grupo formado por 5 concursantes. Quen será? Pois o que o noso querido José Costas extraia desta urna. Estas bolas azuis agochan os seus nomes. Así que como ves os cariñas de nervios aí no backstage, pois nada, procedemos, José. Tranquilos, aquí tranquilos, como cando está o Real Madrid, o Barcelona, o City, todos eles esperando a ver con quen lle toca. Aquí vai ser exactamente igual. Claro, entendo que todos terán as súas preferencias, dirán, aquí no hai este rival é máis forte que non me toque no grupo, non? Vamos a ver, non hai trampa ni cartón. Veña, remese aí, José. Vamos a ver. Vaya talentos agardan aí a súa quenda, María Fernández. María Fernández. O primeiro pase de ouro que tivemos nesta segunda tempada. Ten unha voz fermosísima esta muller. María Fernández. Bueno, de feito, levou, como dicía, ese pase de ouro directo que era pois unha prebenda que tiña o noso xurado nesta segunda tempada. Xa temos aquí a María, imos a polo seguinte nome. Vamos polo segundo nome. Vamos a ver. A ver. Nerviosa, María. Bueno, me extraña, está aí a muller. Bueno. Vámonos, venga. Segundo nome, José, a ver. A ver, vamos a ver. Monse. Monse, máis canto. Monse, unha muller que nos deleitou coa súa voz. Ademais, improvisando, vivimos con ela momentos moi emocionantes neste plató. Bueno, a xente ben, José, que todos queren gañar, Claro, aquí como todo, ¿no? Todos queren gañar. De momento temos neste grupo de 5, lembro, xa 2 concursantes de canto. Veña, imos co terceiro nome. Vamos a revolver. A ver. A quen lle toca agora? Encántame ver esas cariñas de fondo de tensión dos concursantes. Iker Ángel. Ese dúo cómico que os se beso que veñen un pouco en acting doliente. Veñen un pouco, non sei con que nos deleitarán nese sketch. Pero algo lles pasou, efectivamente. Algo pasou aí, non sei que pasou. Veña, José, vamos a seguir. Bueno, vamos ahora co cuarto concursante. Muy bien. En Cándame temos 2 cantantes. Tenemos 2 humoristas. De humor, 2 humoristas. Vemos a ver que nos depara o azar. José, que abre esa bola azul. ¡Ay, Daniela! ¡Daniela! Outro pase directo. Madre mía, que tivemos nesta segunda tempada. Unha voz maravillosa, unha muller que toca tamén o teclado. Vaya 3 voces temos neste grupo. Tamén humor, e quédanos un 5º concursante. Pili, Tania, Rubén, non quero estar na vosa pel, sí, porque como son 17, que me corrixen os meus compañeiros, efectivamente, quedan despois pa 4. Confírmame que queda un concursante. Tivemos que configurar un grupo de 5 porque sodes 17. Bien. A ver quen completa este terceiro grupo. Imos increchendo, señoras e señores. Ai, xa. Pois por se quedaba algo, xa danza. Temos grupo de baile. Que temos que explicar, José? Que esa danza hoxe está en Burgos actuando, porque este grupo xa estaba xirando por toda España.
Entón logo explicaremos ben porque este grupo que fixemos foi gravarlles unha actuación do tirón, conectaremos con eles ao longo deste concurso mentres este grupo actuando, bueno, pois para que de xeito diferido teñan oportunidades tamén de participar nesta final. José, moitas grazas. Pues nada, aún nos queda... Menudo grupiño configurache, José. Madre mía. Ainda nos queda outra tanda máis. Ainda nos queda, José. Moi ben. Moitas grazas. Un aplauso para José Costas. José Costas canta, fainos de man inocente, non para hoxe. Bueno, xa temos preparados os nosos concursantes, continuamos coa nosa emoción de hoxe que é a final de Xuntos en Directo. E mirad a quen temos xa no plató preparada, Daniela. Como estás? Moi ben. Ben, contenta, bueno, esta muller deixounos abraiados outra vez, non, Pili? Contentos cas súas actuacións. Que nos traes hoxe, Daniela? Hoxe vou tocar Bohemian Rhapsody e cantar de Queen. E vas cantar e tocar, claro. Pedazo tema, Como estás, tranquila? Bueno, máis ou menos. Tes ganas de chegar á final? Sí. Ilusionada? Moitas, sí. Pois encantadas de oírse. Desexando escoitala, un aplauso moi forte para Daniela. Increíble. A canción seguía, Daniela. Claro, é por que paraches? É que aplaudíamos porque é imposible non aplaudir. Por favor. Ahora remata. Queremos verte acabar. Queremos revelar. É que quedaches así como... Claro, ela pensou que... No teiche, no, pero aplaudí, a Rocío aplaudiche porque estaba emocionada escoitándoche. Claro, non pasa nada, Non pasa nada, Pero acaba, que queremos verte escoitar, Daniela. Venga. Nada. Claro, encántame porque ela mergullase aí no seu mundo, non? Fainos disfrutar tamén, verdad?
Dani, Panoviña, que estas unhas tablas espectaculares. Sí. Podes te levantar, Daniela. Tes unha capacidad para transformarte e pasar de estar super nerviosa a métome no meu mundo, toco. A min transmíteme totalmente tranquilidade. Igual estás super nerviosa, pero a min transmítesme unha tranquilidade, unha dozura, unha elegancia tocando piano e cantando, de verdad. Eres un artista. É fría nos momentos complicados. Sí, sí, Me sí, encanta, Daniela, unha gran profesional vas a ser. Parabéns. Eu descubrín tamén quen é o pai. Mentres que pasou, puso aí as mans na cabeza, notábase. Ti porque se estaba caendo a baba. Claro. Moitos parabéns, Daniela. Parabéns. Parabéns, Daniela, noraboa. Corra aí o backstage. Unha auténtica profesional como María. Benvida de novo. Moitas grazas. María, que antes decía Pili que foi o noso primeiro pase de ouro desta segunda tempada, non? Ves tranquila, María? Sí, sí, pero un pouco de nervios, pero... Bueno, xo tamén, Evo. Que nos vas a cantar hoxe? Halo de Beyoncé. Caramba! Viñas fuertes hoxe para complicarnos máis a vida a nós. Moi bien. Venga, E además non sabes en piano que quieres demostrar voz. Sí. Moi ben. Deseando escoitala. Un aplauso moi Moitísimas forte. If you were looking now, it's already be your embrace. Baby, I can see you, hello. No, my saving grace. Hello, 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 hello. Heal me like a ray of sun, burn into my darkest night. You're the only one there when I know my deep you lie. I saw it when I fall again, but since only feel like falling. Gravity can't forget to pull me back to Chronicle. It's like I've been awakened. Ever really had a break again? It's the risk that I'm taking. How you never wanna say you out. Ever really looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see you, hello. No, my saving grace. Hello, Vaya dúas voces que le vamos Eu creo que escoitando vou dar unha seguidas. volta, veño cando acabe, veño recoller o que queirades, pero sentar aquí. Mi madriña. Qué bonito, María. Moitísimas Qué grazas. bonito, qué complicado nos lo estamos poniendo esta tarde, de verdad. Felicidades por elegir este tema, porque é moi arriscado para unha final e ti decidiches vir forte, arriscar e apostar forte. O sea que moitas felicidades por ser tan valente. Moitísimas grazas. Pois nada, María, corra aí o backstage. Creo que están aí os teus pais. Estamos xa con Monse, a nosa seguinte finalista. Un aplauso para Monse. Falábamos, Pili, de voces que tivemos nesta segunda tempada. A de Adela é unha desas que nos deixaron abraiados, non? Por suposto. Monse está aquí por eso, porque vixo unha actuación tamén maravillosa. Trouxéchelo neno hoxe, Monse? Sí, Porque sí. dixeches que o Por eso, querías moitas traer ganas. porque che dá máis seguridade telo aquí. Que nos vas a cantar hoxe? Un tema que me eligiu él, La gata sobre la lluvia. Ai, que fermosa, por favor, de Rocío Dúrcal. Imos de temazo en temazo, Sí, eh? sí. Temazo. Menudo Pues sí, grupo señora. tamén este, De verdade. menudo grupo. Sí, Hai que botarlle a culpa a José Costas. Pois Ele é o sí. seu culpable de todo. Foi llaman a un dos millores grupos. Pois Venga. sen dúbida, Monse, moita sorte. Moitas gracias. E nada, a disfrutar da actuación. Un aplauso. Amor, tranquilo, no te voy a molestar. Mis
estaba echada, ya lo sé. Y sé que hay un torrente dando vueltas por tu mente, amor. Lo nuestro solo fue casualidad. La misma hora, el mismo bulevar. No tengas, no hay cuidado, no te culpo del pasado, ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya. Seré la gata bajo la lluvia y maullaré por ti. Gracias. ¡Buah! Impresionante, ¿eh? Que Montse, Sí. como te encontras despois Moi de actuar? ben. Estás contenta? Sí, viña deseosa xa de cantar este tema. Podes estalo, Monse, podes estalo porque tamén a túa evolución ao longo deste concurso tamén foi moi notable. A primeira actuación, a segunda e despois a de hoxe, notase que te estás formando tamén, que estás indo a clases, verdade? Levo un mes e medio. Que bonito. Pois non o deixes, sigue así, de Si verdade. che gusta, tira pa diante a luchar polo que queres, Monse. Que además tes chorro de voz e pouco a pouco vas soltando aí eses nervios e notase E moitísimo. recalcar que Monse é unha persoa moi traballadora, porque creo que, por lo menos a min, creo que alguna de vos tamén, pide consellos, se está cumplindo e sempre pide como que lle aportemos cousiñas para mellorar. Eso tamén é de agradecer. Eso é moi importante, Monse, chívame que tes alguén moi especial agardando detrás do escenario. Un aplauso, sorte na final. Estou xa con Iker e Ángel, estos humoristas que tan bons momentos nos deixaron. Os se veo somos un pouquiño, Veñen todos os cacharraos. Estamos demacrados, sí. Que pasou? Accidentados, non? Caestes do halo? Non, foi que queríamos ir ao baño os dous a vez, eu vai un tal... Porque viñedes de Vigo, non? Claro, viñan de Vigo, por eso dixo. Puideron caer do puente de Rande tamén. Tamén. Pois nada, agardando a ver que nos conten que lles pasou. Un aplauso moi forte. Sí, dime, cariño, non, xa denunciei, xa denunciei, cariño, había que denunciar e denunciei. E non te preocupes que non me vai pasar nada, vale? Que era un simple chaval. Veña, teñote que te colgar, veña. Chao, cariño. Hola, boas tardes. Que imos poñer por aquí? Hoxe temos de todo, toti. Póñeme un vaso de auga. Auga? Non temos auga. Pois unha cerveza con limón. Cerveza con limón tampouco queda. Como? Comer? Para comer temos bogavante, lentellas, unha lata de atún. Atún, mira, póñame un refresco cola, fágame a favor. Encantado. Moitas grazas. Yo faría, pero que o refresco cola vai en pack co Johnny Walker. Como? E comer? Para comer temos... Quero decir, desculpe. Fíxese vostede que Walker recórdame a Walker Ranger de Texas, a serie protagonizada por Chuck Norris. Xa sei. Isto que é unha broma, non? Perdoe? Onde está a cámara oculta aquí? Que eu saiba aquí cámaras, non. Vamos a ver, en que local non sirven un refresco cola? Pero se ten razón, señor, pero sabe vostede o que pasou? Xusto iba onte pola mañá a buscalas na moto e un vello saltouse un semáforo en vermello con tan mala sorte que me atropellou sen querer, Que fixo vostede? Nada, eu só baixei da moto e lle expliquei 4 cousiñas ao estilo Chuck Norris. Como está o señor? Pois dicen polo barrio que rompeu un brazo. Un brazo? Sí, un brazo. O brazo dereito? O esquerdo. O esquerdo? Sí. Mira, póñame ese Johnny Cola que falaba antes, sí? Ao estilo Chuck Norris. Ao estilo Chuck Norris. Marchando. Cariño, mira, que resulta que o tipo que atropellei onte na moto estáme no bar servindo un Johnny Cola, unha tónica sola, un refresco. Cariño, que podo facer?
Que camareiro, xa ten aquí os... Non iría marchar. No, Ai, por xente. Ai, pero que lle pasou no brazo? Nada, teño que ir ao servizo a próstata. A próstata. E cabaleiro, non tarde moito que lle trouxen unha tapiña. Moitas grazas, sí. Ostras. Os netos do Rosal gañan o programa Xuntos da TVG. Que é iso dos netos do Rosal? Grandes netos do Rosal, transmitindo esa tensión, madre mía. Que ben o fan, Moi ben, moi ben, moi ben. Moitas grazas. Pois, chicos, creo que xa o dixemos mil veces que o humor, a interpretación e dentro da interpretación humor é unha disciplina moi complicada e vamos, sodes osamos unha dicción exquisita, entendeuse todo, unha xilidade increíble. Moi ben, chicos. Son a nova xeración de actores que vamos ter... Van a dar moito que falar. Sí, exactamente. Eu creo que sí, que sí. Que temos moito futuro, chicos. Moita sorte. Noraboa, rapaces, corre aí ao backstage. Ademais, sempre a dificultade de facer humor en tan pouco tempo e facernos disfrutar. Bueno, Iker e Ángel, que eran os cuartos concursantes, lembramos deste grupo de 5, aínda que os quintos, a danza, como dicíamos antes, este grupo de danza, que hoxe non puido estar aquí porque están actuando en Burgos para ser o máis xustos posibles e darlles a eles tamén oportunidade de estar nesta final. Gravámosles un vídeo, unha soa toma de actuación. Que se lles parece? Imos a disfrutar agora e o xurado terá a oportunidade de valorala, moi pendentes dese monitor, unha soa toma para esa actuación desa danza que imos a ver 6 e 9 minutos da tarde. Aí vai, dentro o vídeo. En este mundo donde las fronteras parecen más importantes, tenemos un mismo origen y un mismo destino. Habitamos la Tierra y el futuro de la misma será nuestro futuro. Sangre roja circula por nuestras venas, sin importar nuestra religión, nuestro color, nuestro sexo. Todos somos habitantes de esta Tierra. A verdade é que estos rapaces son impresionantes, o sei como lles dicíamos, teñen actuación en Burgos, creo que podemos conectar con eles. Sadanza, moi boa tarde, estades por aí? Hola, Sadanza, estános escoitando aí. Aí, mirade o xurado. Hola, chicas, como estamos? Moi ben. Sí, acabamos de ver a vosa actuación. Magua que non esteades aí, pero bueno, desexamos moitísima sorte aí en Burgos. Estábamos comentando, a pena que non esperades aquí, pero que nos encantou a actuación. O que pasa é que tamén teño que dicirvos unha cousa. Hoxe témolo moi, pero que moi complicado aquí o xurado para decidir quen vai a ser o gañador, ou gañadores.
Pero parabéns. Bueno, lembramos que esa danza participan igualmente, están en mans do noso xurado como os 4 concursantes que temos aquí, así que esa danza gardade aí, non sei se estades un camerino ou onde, tedes escoitado o programa porque chega o momento da valoración para vos tamén, para os 4 concursantes que temos aquí. Só un deles levará esa estrela que acredita que pasan a seguinte fase. Pili, como vistes este grupo 5 estrelas que tivemos, a verdade? Este foi un grupo moi complicado porque coincideu que sodes moi vos todos. E a ver, voulle pasar agora a bola aí a Rubén, que sea el que vos poña a estreliña. Entonces. Estivestes entendo que, bueno, pues discutindo entre vos. Sí. Non sei se hoxe, Tania, hubo algunha actuación que vos sorprendera especialmente e dixerades, pois igual iba a dicir outro, pero despois de velo hoxe ou vela, cambiei de opinión ou tédelo claro? Sí. No. Tuvemos varios cambios de opinión. Tuvemos varios cambios de opinión, sí, porque sí que é certo que moitos nos sorprenderon aquí, porque teñen unha gran evolución, se ve que se estiveron preparando para o día de hoxe, entón, a verdade é que outros gustaronnos máis anteriormente que hoxe. E houve que hoxe que nos encantaron moitísimo máis que da outra vez. Bueno, está aí a cousa, está complicado. Está aí Rubén, está pasando ao lado dos nosos humoristas, Iker Ángel, Monse, María, Daniela. Esa danza agarda aí en videochamada dende Burgos. Mandamos esa estrela a Burgos de xeito virtual, queda neste plató. Rubén Diumaro, infórmanos. O fago directamente, non vou dicir nada, Rocío. Directamente, isto vai así. Iker e Ángel, esa danza están aí escoitando. Iker e Ángel, os nosos humoristas de Vigo. Xa non doe tanto a ferida, No, ahora parece que estou mellor. Estades contentos? Contentísimos. Sí, ahora que sí. Era difícil este grupo, unha competencia forte, pero para vos vai esa estrela. Noraboa a todas, rapazas. Un bico para esa danza, sorte en Burgos. E a vos vos pedir que vayades aí ao backstage, porque a competición continúa. Madre mía, xurado, o final decantástevos polo humor, Rubén? Que ademais son todos son boísimos, pero es que é unha calidade de humor, de sketch que traen estos chicos que o tuvimos relativamente claro, ao final. Sí, pero bueno, démoslle voltiñas, démoslle voltiñas. Eu creo que nunca sudei tanto na miña vida como esta tarde. Que madre mía, que dúas voces tiñamos aí. A verdad. A de María, a de Daniela. A de Monse tamén. Moi difícil, moita variedade nesta primeira volta da final. Temos batería, temos danza, temos humor. E quen teremos agora? Pois eso, ten a última palabra José Costa. Mira cómo baila, sola baila, cómo baila Carmiña, cómo se menea, mira cómo baila. É imposible non bailar con este home. Siempre vertical, Bueno. Siempre vertical, bailando vertical. Aquí, como era esto, sube, baixa. Bueno, ay, Dios mío, que só temos 4 bolas aquí. Hay 4 bolitas, Xa está. Rubén, tranquilo, Os concursantes que agardan aí. Agora, que lembro que a orden a que José Costa saque a bola, é dicir, o nome do concursante, é a que determina a orden de actuación. Así que quen vai ser o primeiro ou primeira concursante do Club Agarimo. Club Agarimo de Marín. Adiante. Que pasen estas fermosas rapazas que entrenan duro cada día e que nos deixaron abraiados a todos na fase eliminatoria. Veñen de novo, que non lles falta detalle, guapísimas. E nada, imos ver con quen se baten en segundo lugar. Aí siguen agardando. Faltanos Javi, tamén danza. Temos aí nomes. Vai ser tamén un grupo. Javier. O que xusto nomeaba Javier.
Vertical, Que Javier. pasada, porque de novo neste grupo imos a ter dous números de danza moi potentes, Club Rítmica Garimo, e recórdanme os meus compañeiros que Javier foi outro pase de ouro, Ollo, atención. Muy bien. Ai, Dios mío, toman nota o xurado dos nomes. Lembro Vamos que allá. todo isto se xuntos en directo. Bueno, pois xa sabedes que a improvisación é santo e seña deste programa, se máis que nunca, porque ninguén aquí sabemos Nada. o que vai pasar, No José. sabemos nada, A ver. siempre vertical. Nada. Morro con este home. Alejandro Alejandro e María, baile tradicional, nai e fillo. Onte Rubén dixo que Alejandro era o Zetangana do tradi galego. A verdade é que non lles falta detalle a esta parella artística e familiar, porque son nai e fillo. Muy original. A nai a que lle meteu o gusaniño a Alejandro. E bueno, a proba de que aquí non hai trampa nin cartón esta tarde é que nesa última bola solamente pode aparecer un nome, José Costas, que é o de Balancé, que é o grupo que está agardando a súa quenda agora mesmo no backstage. Así que fai os honores, Vamos a José. ellos, Vamos. Ai, Ay, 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 ay. aí está, Balancé. Os últimos en actuar nesta tarde, o cando van a ser as 6:20. Toman posicións no plató. Moitísimas gracias, José. Gracias. Eres a mellor man inocente que tivemos neste programa. Sí, señor, inocentísimo. Un aplauso moi forte para José Costas, que se vai detrás do escenario. Xa temos preparados os nosos concursantes. Club Rítmica Garimo van a ser os primeiros, como determinou o azar, en actuar, así que voulle pedir a estas fermosas rapazas que se queden conmigo. Os demais, imos ao backstage. Ai, que cariñas tendes. Vide por aquí, que guapas estades. Que vides de mariñeiras, claro, vides de marín, non? Sí. Lola, vides a facer un pouco honores aquí hoxe, non? Sí. Ai, estades contentas? Sí. Sí, con nervios un poquiño? Un pouco. Esto de ser así as do último grupo, como se leva? Mellor ou peor? Peor, Bueno, ai, Dios mío, que me están dicindo rapazas 6:20 que temos que irnos a publicidade, que tedes que esperar un pouquiño máis. Lembro que estamos escollendo os 4 mellores de cada grupo, que son os que están recibindo esta estrela, pero que os están en xogo 8 prazas para a final. Son 17 concursantes, 13 quédanse agardando esa estrela do xurado. Haberá 8 o final do programa. Isto só acaba de empezar, vai haber emoción, xa lles digo, ata o último momento. Imos xa cos concursantes deste último grupo da tarde. Aos primeiros en actuar son Club Rítmica Garimo. Un aplauso. Rapazas, e de vos colocando en formación, xa nos contaban antes da publicidade que, bueno, que estaban un pouquiño nerviosas. Normal, o sea, hai moita emoción, moita tensión aquí. Elas son as primeiras en actuar deste grupo que pecha esta primeira fase da final. Xa están listas, imos a disfrutar da actuación do Club Rítmica Garimo. 6:31, un aplauso moi forte.
que bonito facedes, de verdade. Saiu o sol de repente, co Club Rítmica Garimo. Pola súa actuación e polo seu sorriso, porque que son... Que contentas, moi ben, estuveses maravillosas. Parabéns. Gracias. Estades contentas? Sí, mucho. Rocío, contou un pasariño que había dúas das integrantes que estaban un pouquiño malas, é verdade? Sí. Que tendes fiebre, verdad? Sí. Quen sodes? Quen? A ver. Sí, que che pasa, corazón? Que tiven fiebre. Pois vamos, Vaya por Dios. non se notou nadiña, vamos. O primeiro por non dicir nada, porque poderías utilizalo como para que tuviéramos nos un poquinho de ai, pobreciña, e ti caladiña como unha profesional. Moitos parabéns, bonitas. Maravillosas, de verdade, sodes increíbles. Moita sorte. Guai. Javier, benvido. Javier, que elegancia personificada, verdade? A elegancia encima do escenario. Que tal, Javier? Nervioso. Sí? Por qué? Non sei. Se é a túa terceira vez aquí no programa, eses que los vas a facer hoxe? Hoxe vou facer unha coreografía inspirada nesos momentos que temos todos de felicidade. Ah, perfecto. Esos... Deseando verche. Pois estamos en primavera, así que o que toca. Felicidade. Un aplauso para Javier. Madre mía, dicía elegante, creo que me quedei curta, porque este home semella como etéreo no escenario. Totalmente, parece que está voando no escenario. Parabéns, Javier, cada día que ves, a mí, personalmente, deixame máis asombrada. Gracias. Eu teño a pel de galiña, de verdade. Sí que é certo que con todas as actuacións me emocionei bastante co nivel que hai, pero é que, Javier, flotas. O sea, no escenario flotas. É unha cousa, a maneira na que transmites o baile, bueno... Moitísimas Te gracias. que non teño palabras. É o noso Billy Elliot de Xuntos. Estamos encantados de terte aquí, Gracias. Pois sí, porque che agardan seguro grandes escenarios. Un aplauso moi forte para Javier. Sorte. Están preparados, imos tamén con danza tradicional. Neste caso, Alejandro e María, benvidos de novo. Onte os tivemos aquí no Rescate, e aquí volven Pili. Alejandro, María, isto que estábamos comentando, que son de rescate, e por eso estades aquí. A ver que pasa hoxe, que nos ides facer? Imos velar unha xota. Perfecto. Vindes guapísimos, como sempre. Sempre como a pincéis, Sí. de verdade. Veña, Aparte de que son tan guapísimos, ganado guapísimos, tradición Tal cual. de Que además, Rubén. mira, fisándome agora, está utilizando un dengue, se non me equivoco, que é vestuario de muller. Encántame que lle dade sempre ao vestuario unha volta. Un toque moderno o tradicional. Un aplauso moi forte. Sorte.
Bravo Di Pili, bravísimos, que chulo fan, Que emocionante velos os dous, Ana e Fillo, bailar. Gracias. Moi bonito facelo, xenial, crédeme. Eu xa vos lo dixen onte, podría pasar horas, pero horas mirando como bailades, de verdade. É un gustazo poder presentear a vosa actuación aquí. Sí, esas miradas que estamos vendo aí entre vos nesa repetición da actuación e que salientades sempre, non, Rubén, esa complicidade. Claro que sí, totalmente de acordo con ele, esa súa complicidade e repetir cousas que volvo a ver agora, a súa limpeza nos pasos, a verticalidade del no salto, que é moi limpo e sempre sube dunha forma moi limpa, e os brazos, e se nota a trayectoria que pasades por bailes de diferentes zonas de Galicia e os traedes aquí. Graciñas. Moi ben. Noraboa. Alejandro e María, corred aí o backstage. Continuamos con Balance, que son o grupo que pecha esta última tanda, que xa están aquí colocados. Nervios, que tal le va de ser? Bueno, pois os que pechades aquí esta primeira fase, sí? Sí, con moita ilusión e desexando bailar xa. Esta actitude. Veñen todos hoxe cas pilas cargadísimas. De onde viñades, Balance? De Santiago. De Santiago, perfecto. Pois Deseando nada, vervos. veña, un aplauso. They know what is what, but they don't know what is what. They just strut. Pink Ferragamo sliders on deck. Silly rap beats just give me more checks. My life is a movie, I'm never offset. Me and my amigos, no, not offset. Swish, swish, I got them upset. But my shooters, I make them dance like dubstep. Swish, swish, my haters is upset. Cause I make them, they get much less. Swish, swish, bish. Another one in the basket. Cómo hemos sobrados de rollazo esta tarde. Qué pasada, qué variedad de estilo, Pili. ¿Cómo ves? Eu é que estaba mirando para a dirección dicindo se podía marchar hoxe. Pero estaba dicindo con a cabeza que non, é aburrido, que vamos. Que tarde, de verdad. Que forza tedes, chicos. Encantados, o sea, tedes unha forza no escenario bailando, un poderío, unha enerxía que nos la transmitides. Vamos, eu estou por sair aí con vos. Quedaría moi mal porque non sei bailar, evidentemente. Pero noraboa pola vosa actuación, moi ben. Rubén, non sei se queres engadir algo. Pois a mí encántame por engadir algo máis. Gustoume que a trenza, ademais de ser un elemento do vestiario, foi tamén unha parte do baile que non estaba porque sí, tamén a incorporastedes na coreografía. O sea que, vamos, sodes unas profesionais. Non vou dicir nada, xa sabedes, chicas. Moi ben. Que xeito de irrumpir aí con forza, de comeros aí a cámara. Vou vos pedir xa sí que agardedes, porque agora só queda pedir os demais pedazo de concursantes cos que compartistes este grupo que pasen Club Rítmica Garimo. Javier, Alejandro e María, e xa temos completo este derradeiro grupo. Lembra mecánica, por se alguén se acaba de incorporar, os estamos vendo os 17 concursantes que chegaron ata a gran final de xuntos. O noso xurado está colocando unha estrela os mellores
de cada un destes grupos, pero aí no backstage, a ver se os nosos compañeros nos dan plano, temos os 13 concursantes, deles haberá 4 que tamén opten a pasar. Hai 8 plazas na gran final que se disputará o próximo domingo. Así que emoción a flor de pel. Primeiro vamos a saber cal foi para o xurado o mellor deste grupo e logo veremos como quedan esas 8 plazas da final. Que complicado, estou vos vendo en pantalla, que difícil decidir, Pili, Pampín, amiga querida, quen foi o mellor destes 4, Eu non sei, Que difícil, Pili. É que é moi complicado, Ro, porque todos, hai que recoñecer que todos que pasaste esta tarde vos esforzastes ao máximo para chegar hasta aquí. Estades aquí por algo, porque nos encantaron as vosas actuacións. Bueno, decirvos que un concurso pois non significa nada. Seguir a todos, en xeral, os que non pasedes seguir loitando, porque loitade polos vosos sonos, que é o máis importante, vale? Eu, sin máis dilatación, porque creo que vamos mal de tempo, o meu pase desta tarde vai para Javier! Que o xurado decide que o mellor deste último grupo da tarde. Noraboa a todos, porque estivestes estupendos. Que difícil escoller. Vou vos pedir que pasedes aí o backstage. Noraboa, de verdade, porque, en fin, fixéstelo estupendo todos. Así que Javier agarda aquí conmigo no escenario. A vos vou vos pedir que marchedes aí detrás e que entren, por favor, 7:10 da tarde, os 3 concursantes que completan este plantel, os mellores da tarde. Miguel, Tautiare, Iker e Ángel, que pasen xa para que vexamos. Quédense coas súas caras, porque esta xente, Tania, Rubén e Pili, van a dar moito que falar. Pero 7:10 da tarde, isto non rematou, Pili. Pois vai a ser que non. Porque nos queremos que haxa 8 na final. Tes hai 4 estrelas. E quédame 4 estrelas para dar. Entendo que algún deses concursantes que está aí agardando, non, Pili? Por suposto, como se fora un outro rescate. Que che parece? Buah, pois que non querría estar na pel desa xente que está aí agardando a súa oportunidade, que tivemos hoxe moito nivel e todavía quedan 4 plazas na final que acompañen a estos 4 pedazo concursantes. Hai unha faceta deste programa que a min fascina, Pili, é a imaginación que ten a xente nos bares con esos cartéis, Totalmente, ¿no? Sí, eso quere decir que nos están vendo, que nos siguen. A todos, gracias por seguirnos cada sábado, cada domingo. Non nos perdan, porque estaremos con vos toda Semana Santa. Seguindo esas procesións que, bueno, pues que hoxe vivimos tamén con paixón, como este concurso, Pili, que xa temos aquí os que faltaban, non? Os que optan todavía aquí neste grupo por levar esa estrela, non? Volvo a ser repetitiva, todos estuvestes maravillosos, socorrastes un montón, houbo unha melloría enorme en algúns, en outros que quedouselos así un pouco corto, pero en algúns o cambio foi bestial, encantounos. Oxalá puderades pasar todos. Ao fin e ao cabo, é un concurso. Como digo eu sempre, eu presenteime a 3, ganei un e sigo aquí. O sea que loitade polo que queirades. Tendes a Tania Beiras, que estaba en recantos e que se olvidou da letra na final e non gañou, pero era merecidísima gañadora en recantos. O sea que os nervios a veces xogan unha mala pasada. Aí atendes co seu grupo triunfando en todas as verbenas. Non, é verdad? É verdad. Estou te vendo, é que claro, Pili, acabas de mencionar algo fundamental, que é a experiencia de estar nun concurso. Claro, vemos a moita xente aquí no plató, tivemos moita danza nesta segunda tempada. Aquí vemos, bueno, pois grupo de soalleiras, de música tradicional, Cruz Ríbica Agarimo, vemos por aí a Daniela, tamén tivemos baile contemporáneo. En fin, Tania, que poden estar sentindo agora mesmo
estes concursantes que bueno, lembremos que 4 deles poden pasar todavía a gran final. Están nerviosísimos, pero aí Pili non puido decir as cousas mellor. Da igual o que pase, estades aquí porque tedes un talentazo increíble, chicos. Foi unha segunda edición moi dura. Podedes estar orgullosos do que fixestedes todos encima deste escenario. Rubén, queres decir algo? Nada, entendo. Oxe, que a verdade é que estás moi calado, Hoxe chico. estou caladiños, que son tantos, non. Ou tes fiebre, hoxe ti tamén, ou algo che pasa. Sin pila. Entendo que están a un chisco de escoitar os nomes. É un tempo moi pequeno no que pode cambiar as cousas e por dentro deles deben de estar pasando moitas cousas. Chicos, valedes todos moitísimo. Agradecervos a vos, aos próximos que verán e aos antigos que estiveron, moitas grazas por levantar o teléfono, chamar asuntos e dicir, quero formar parte da familia. Gracias, chicos. Bueno, Pili, colocamos a primeira estrela, a quinta da tarde. Imos a saber que outro concursante se sube ao carro da final, que viviremos o domingo que ven. Hoxe só a primeira fase. María! María foi pase de ouro, xurado tivo claro dende o primeiro momento. Coa emoción que esa estrela caese todo. Aquí ven conmigo, corazón. Primeiras impresións, María. Ai, coa estrela aí. Ai, jova, non me lo esperaba para nada. No. É que nós tamén a veces somos un pouco malos, deixámoslo bo tamén para o final, Tampouco vamos a ser así... Bueno, a ver... Estás contenta? Muitísimo. Bueno, vimos unha evolución, os atrevicheste con Beyoncé, eu non sei a que diva nos vas traer o domingo que ven, porque, en fin, non sei se tes algo xa na cabeciña, Sí. María. Estiven un mes preparando a canción da final e está tamén. Bueno, Os nosos concursantes que se toman en serio o nosos asuntos. Quero ser artista, María, que se coloca moi ben esa estrela. Aquí, vida. Ai, Dios mío, xa temos outra praza da final. Pili, imos a colocar outra Madre estrela. mía, qué complicado. Venga, va. Otra. Para quen vai esa estrela? Que non vexo. Lucas, non? Lucas. Lucas, ven aquí. Ai, Dios mío. Esto é hoxe que, madre mía, que nervios todos hoxe aquí. Lucas. Eu sí que non o esperaba, Ai, encántame porque ademais sodes amigos, verdade? Sí. Temos que lembrar que Lucas veu o concurso porque suxeita aí forte esa estrela, Lucas. porque ela convenceute de vir, non? Sí, sí que me convenceu ela. Si hoxe fora a túa primeira actuación, de verdad que non ibas a ganar xuntos. A primeira actuación fixéchelo como así, como a regular. A segunda arrasaches que estás na final por eso. E hoxe bordáchela. Parabéns. Moitas grazas. Hoxe bordouno Lucas. A verdade é que, claro, deixounos Tania abraiados esa evolución dende o primeiro día, que eso tamén imagino que o valoraste, non? Totalmente, Están que na final por eso. valoramos o esforzo e valoramos tamén que se sigan formando, que é moi importante seguir formándose e seguir loitando polo que un quere, porque sempre ten recompensa. Pois Lucas, acompaña aí a tua amiga María, podedes abrazarvos, claro que sí. Esa aperta maravillosa, esos dous amigos que están hoxe na final do domingo que ven. Ai, Pili. Eu vou dar unha volta, Rocío, a ver... Veña, a ver si me dá hoxe o non aire. cabemos aquí. Esto Vamos se a vamos. manter un pouco... É Son o pequena, tren pero estou aquí, en hora punta esto, Rubén, hoxe. Ai, Dios É que non mío, sei, Pili que da sei. voltas. Quédannos todavía pesos pesados, Pili, que eu non a vexo, que hoxe eu non a vexo. Está por aí. Pili, da volta, da volta. Club Rítmica Garimo, que se abrazan. Madre mía, dicía eu que chegara o verano con estas nenas que nos levaron ata Italia. Con esa alegría, dicía antes Lola, verdad corazón, que estabas ata con fiebre hoxe, e agora como estades?
Contentísima. Bueno, mira, sirádevos porque dime que na casa non vos ven e non pode ser, por favor, porque esta... No, pero non vos vaiades. Vide comigo aquí, porque, en fin, vexo por aquí vaguas tamén. Estades emocionadas? Moito. Sí? Sí. Buah, moito esforzo, porque entrenades moito. En fin, estades en competicións. Sí. Isto faivos unha ilusión especial? Moita. Sí? Bueno, non quero nin pensar que nos ides a traer o domingo que ven. Tedes a outfit, que diría aquí a amiga Tania? Xa teñen todo listo, Tania. Aí para look, para sorprendervos e de novo gañarvos o corazón. Noraboa. Aí se coloca Club Rítmica Garimo. María, Lucas, Club Rítmica Garimo, quédanos unha última plaza. Pili, ten unha última estrela para completar. Chicos, podíamos levantar de aí que o pandeiro moi cuadrado hoxe e axudarme a dar a última estrela da tarde. Non hai problema. Presidenta. A ver, o marrón é complicado. Sí, o marrón é complicado. Non o tuvemos fácil. No. Noraboa unha vez máis a todos os que pasaron por aquí, que sodes maravillosos. Pero que solamente podemos dar unha estrela máis. Podemos dar unha estrela máis. Unha, non? Que facemos? Paso eu directamente. Bueno, ten que ser... Eu non sou capaz, tía. É que me dá mágoa, de verdad. Rocío, é que me dá... Calada. Podía ir Garavanciña a dar as tres. Ese lle preguntamos a Garavanciña. Garavanciña. Vou a probar... Hola, Garavanciña. A ti te queríamos escoitar. A ver, Garavanciña, a ti tes que estar presente nos momentos, en fin, importantes do programa. Sí? Póñome seria, Garavanciña. Ajá. Algúnha consello final? Ai, no, aquí non é. Eu estou moi liada cos garbanzos, chao. Suerte, Pili. Veña, Pili, pois di, a quen a estrela? Que mala é. Pili, dalle aí, remata. Daniela, xa temos 4 concursantes do última fase, 8 que se batirán na final. Vémonos o próximo fin de semana. Xuntos.